As festas patronais de Cervantes manteñen a tradición de reunir o 9 de agosto os veciños cos amigos emigrados. É unha cita obrigada, o día do San Román, pois todos que somos de aquí, de outro xeito, vimos sempre a misa, vimos a festa que despois hai, en fin, é unha actividade deportiva tamén. Procuramos estar todos, participar e pasalo ben. É unha forma para reunir as familias, porque ademais ten fe aquí no Santo e veñen todos, aunque sean telexos, tiñen a maioría das casas vacías e un día como hoxe están todas abarrotadas, que é algo que é tradicional, non, de todos os anos. A volta ao pobo dos que residen fora aumenta considerablemente a poboación nesta época estival. Marchín a Barcelona no ano 70, pero prácticamente veño casa cada ano de vacacións. Durante o verán, sobre todo o mes de agosto. O mes de agosto se cuadriplica, porque temos moitos afora, sobre todo en Barcelona. Xuntos acoden a misa na honra de San Román e mesmo participan na procesión portando o patrón, seguido das tallas de San Antón e a Virxe, labor que recaen nas mulleres. Para min é algo moi especial levar a Virgen ao día da festa. E así é unha tradición de todos os anos. Encantoume esta iglesiña tan chula e ademais eu que son devota, pásame as formigas, eu que son devota dos santos, xa me podes pensar, pero é un encanto esta iglesia. Nas festas tamén se implican os máis novos do municipio. Ensaiamos en Doiras durante todo o ano e xa temos vido aquí máis veces tocar. Ensaiamos un día a semana, o sábado a mañá, e dirixenos un profesor de Boimorto. O son da súa música bailaron os seus maiores.